Ábrese o acto de colación do grado de doutor honoris causa desta universidade ao excelentísimo señor Presidente da República de Portugal, don Mario Soares. Prégolle ao señor Secretario Xeral que vai á súa procura do seu padriño para proceder á investidura. Rector magnifique, precor aureas, honorem peto, titulum doctoris huius universitatis, domino Mario Soares, medita eius magisterium et opera pro eolo junto.
honoris causa ob amicitiam meritacui candidati quod petis habet. Domine Petto Veniam. Do veni. Magnífico reitor, senhores professores, caros estudantes, minhas senhoras e meus senhores, é com um sentimento de gratidão profunda e de humildade que me apresento nesta tão nobre e prestigiada universidade para receber as insígnias de doutor honoris causa que com tanta benevolência me querem atribuir. Aceito-as como uma honra imerecida, feita por amigos que, com gesto generoso, querem reafirmar simbolicamente os laços seculares de fraternidade existentes entre a Galiza e Portugal, pondo em realce o muito que temos em comum e manifestando vontade de fortalecer e de renovar as nossas relações de boa vizinhança, amizade e cooperação. Ainda recentemente, durante a presidência aberta que realizei no Alto Minho, em Viana do Castelo, tive o grato prazer de receber uma ilustre delegação da Galiza, encabeçada pelo Presidente da Junta, Manuel Fraga Iribarne, e composta por grandes escritores, académicos e universitários, entre os quais me permito destacar o magnífico reitor desta universidade. Na longa e tão estimulante conversa que então tivemos, na qual participaram também alguns destacados intelectuais portugueses, foram por todos exaltadas as nossas relações atuais, tão fraternas e promissoras, esboçadas algumas das linhas desejáveis de intercâmbio e colaboração no domínio das universidades, da cultura e das artes, e estabelecidas formas práticas de relacionamento económico e social entre regiões e municipalidades vizinhas. Podemos, então, confirmar a perfeita sintonia que há entre as nossas comunidades e o forte desejo de dar expressão às nossas afinidades e complementaridades. O novo Portugal, que represento por vontade livre dos meus concidadãos, orgulha-se da sua amizade com Espanha, a Espanha de hoje, democrática e descentralizada, aberta à modernidade e ao pluralismo das suas autonomias. Os nossos dois Estados, com histórias tão paralelas, nas suas luzes como nas suas sombras, estão agora a percorrer em conjunto uma etapa decisiva, empenhados na construção de uma Europa unida, na diversidade das suas nações e regiões, das suas cidades e cidadãos, solidária, livre, de justiça social e de progresso ao serviço de uma causa nova, a cidadania europeia, e das suas populações em concreto, com especial atenção às mais periféricas e desfavorecidas. Espanha e Portugal, pela primeira vez na longa história dos povos ibéricos,
estão unidos no mesmo sistema de alianças, a NATO, a UEO e a Comunidade Europeia, e encaram em comum a sua histórica responsabilidade face à Ibero-América, a que o Atlântico nos liga, bem como as raízes de uma manifesta identidade cultural. Portugal e Espanha deram à Europa novos mundos e novos céus, o conhecimento de outras raças, costumes, religiões, faunas, floras, provocando uma revolução mental que iniciou a era moderna. É esta vocação que estamos a atualizar na fidelidade a um amplo espírito ecuménico. Ora, para evocar um passado milenário que em tantos aspectos nos é comum, tão rico de acertos e desacertos, de encontros promissores e de ocasiões perdidas, e para projetar o nosso comum futuro europeu neste final de milénio, não haveria de certo lugar mais privilegiado do que Santiago de Compostela, a Jerusalém do Ocidente, como foi chamada, de tão funda espiritualidade, simbolismo e beleza. Na verdade, a esta cidade monumental chegaram e chegam durante séculos peregrinos vindos de toda a parte da Europa, com o bordão e a escarcela, orientando os seus passos pela Via Láctea, imagem na Terra da galáxia a que pertencemos e que nos dá, em toda a sua dimensão, o sentido do mistério e do universal. Aqui confluíam os caminhos da Europa e da fé, fazendo desta cidade, no Ocidente extremo, virada ao grande oceano então ainda desconhecido, o símbolo da unidade na diversidade, o que explica as palavras escritas no famoso Códice Calistiano: não há línguas nem dialetos cujas vozes não ressoem aí. A excepcional prerrogativa do jubileu plenário, que no próximo ano se renova, é um sinal dessa extraordinária herança espiritual, histórica e cultural europeia que nos cumpre honrar e assumir. Por isso, Portugal, onde os caminhos de Santiago não estão perdidos e, pelo contrário, permanecem vivos, se deseja associar a este ano santo e às suas manifestações maiores. Santiago de Compostela teve, na Idade Média, como santuário, uma clara vocação intelectual e escolar que desde cedo lhe foi dada pelas suas escolas de gramáticos. A escola compostelana e os estudos gerais deram lugar à universidade criada no século XVI por Alfonso da Fonseca, o qual, no seu testamento, escreveu: nós ouvimos erigido em la ciudad de Santiago y por el bien de ella y generalmente del reino de Galicia, por la experiencia que tuvimos de la necesidad que en él hay de doctrina y personas doctas, un colegio y universidad donde los moradores y naturales de dicho reino, especialmente de dicha ciudad y arzobispado de Santiago, pudiessem estudar, aprender e ser ensinados. A Universidade de Compostela, que se honra de tão doutos mestres, cumpriu ao longo dos anos, com ousadia criadora, grande e claro sentido do humanismo, a missão que foi designada pelo seu fundador. Os tesouros que aqui foram sendo criados e recolhidos, artísticos, científicos, bibliográficos, são testemunho de uma vontade de compreender o mundo e o ser humano, de vencer o desconhecido, de criar saber e beleza, de ultrapassar os limites, de acrescentar o que recebeu. É assim excelente
que neste nosso tempo, tão exaltante, mas também tão cheio de incertezas, de desafios e de riscos, possamos dispor ao nosso alcance da memória crítica do passado, aproveitando das suas lições, a fim de melhor podermos construir um presente com futuro e com esperança. Acresce que nesta universidade os portugueses encontraram sempre hospitalidade e apoio. Aqui estiveram grandes nomes como Joaquim de Carvalho, professor de Coimbra, insigne historiador da cultura portuguesa, Fidelino Figueiredo, historiador da literatura, obrigado pela ditadura portuguesa a expatriar-se para o Brasil, Vitorino de Nemésio, grande poeta, romancista e professor, Rodrigues Lapa, filólogo e historiador da literatura medieval galaico-portuguesa, e António Sérgio, ensaísta e mestre da ação cívica, que escreveu durante a sua permanência nesta cidade a História de Portugal, editada em espanhol pela Labor, obra ainda hoje insubstituível na historiografia portuguesa. Também aqui ensinaram os meus amigos Juvenal Esteves, médico distintíssimo, galego de origem, grande dermatologista, e Agostinho da Silva, meu velho professor, figura marcante do pensamento português odierno. Mas também muitos foram os galegos que se interessaram pela cultura portuguesa, desde o padre Sarmiento no século XVIII até Ernesto Guerra da Cal, querosiano ilustre e estudioso dos nossos temas culturais, sem esquecer, entre tantos outros ilustríssimos, Manuel Murguia, Otero Pedraio e Carvalho Calero. Este diálogo cultural remonta à fonte comum da língua, o galaico-português, e às expressões poéticas originárias, as cantigas dos cancioneiros, cuja importância foi posta em evidência por Teófilo Braga, iniciador em Portugal dos estudos histórico-literários modernos. Nos últimos anos, tem sido feito, de parte a parte, um notável esforço para aprofundar estes estudos linguísticos que enriquecem um legado plural que hoje é propriedade de quase 200 milhões de seres humanos. O galego esteve, aliás, presente nas negociações do recente acordo ortográfico assinado entre os países lusófonos. Magnífico reitor, minhas senhoras e meus senhores, a Europa que estamos a construir na liberdade e na paz tem de ser a Europa da cultura, da ciência, da educação, das universidades e da cidadania, uma Europa que saiba encontrar o seu caminho na fidelidade aos grandes valores humanistas que sempre foram os seus e que ao mesmo tempo seja capaz de mobilizar os jovens em torno das grandes causas e ideais do nosso tempo, a defesa do planeta contra as agressões que lhe são impostas, a afirmação da paz, da tolerância e do diálogo, a luta contra a pobreza que ainda aflige mais de 2/3 da humanidade. Este espaço de modernidade, de curiosidade e de abertura ao que é novo e inovador, feito da pluralidade das suas culturas e de diferentes contributos nacionais e regionais, só se constrói no respeito mais absoluto pelas diferenças tão enriquecedoras e pelas diversas identidades. Portugal, país europeu e atlântico, cujo prolongamento geográfico a norte é esta Galiza cantada em versos eternos por Rosalia de Castro, está empenhado em dar à nova arquitetura europeia
a marca da sua originalidade histórica e cultural, da sua universalidade e da sua abertura. Como diz Rosalia em Folhas Novas, alguns din minha terra, din outros meu carinho, e este minhas lembranças, e aquele os meus amigos. Todos suspiram, todos por algum bem perdido. Eu só não digo nada, eu só nunca suspiro, como o corpo de terra e o meu cansado espírito, aonde quer que eu vaia, vão comigo. As nossas relações com a Galiza, que queremos estreitar e aprofundar, são um fator de enriquecimento e fortalecimento mútuos no quadro da nova Europa, das regiões e dos cidadãos. Estas relações passam em larga medida por um intercâmbio universitário ativo e por uma cooperação intermunicipal que teve um feliz exemplo na constituição do eixo atlântico do Noroeste Peninsular, a cuja assinatura do respectivo protocolo tive a honra de assistir recentemente em Viana do Castelo. Magnífico reitor, esta cerimónia, no seu simbolismo tão belo e antigo e no ritual de amizade que encerra, vejo-a como um abraço fraterno entre os nossos povos e culturas. Nas peregrinações pelos caminhos do mundo, sabemos que no regresso a casa encontramos o calor da boa vizinhança e da amizade. Povos da diáspora, portugueses e galegos, conhecem bem a força da solidariedade e o sentido profundo da palavra saudade. A honra que sinto em passar a ser um de vós, junta-se à alegria de vos poder testemunhar gratidão, estima, respeito e confiança no futuro. Cidade de beleza eterna e de horizontes vastos, que moldam a alma sonhadora da Galiza, Santiago de Compostela resume algumas das aspirações humanas mais altas. Como disse o grande escritor Manuel Teixeira Gomes, antigo presidente da Primeira República Portuguesa e uma das minhas referências maiores, a Puerta de la Glória da sua catedral constitui um símbolo que excede em realização ideal tudo quanto o homem tentou jamais trasladar do espírito para a pedra. É esta a mensagem que levo desta terra, que uma vez vista, como escreve ainda Teixeira Gomes, nos regressos, todo o tempo nos parece perdido quando nos achamos longe dela. Muito obrigado. Rector magnífico, Peto Beni. No venir. Excelentísimo e magnífico señor rector, doutoras e doutores, membros da comunidade universitaria, excelentísimos e magníficos reutores das universidades galegas e portuguesas que nos honran coa súa presencia, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, señoras e señores.
Veñen vostedes de escoitar o discurso de petición do grao de doutor polo excelentísimo señor don Mario Soares, presidente da República Portuguesa. Como seu padriño nesta demanda, cómpreme gozosamente a responsabilidade de facela a súa laudacio. O Departamento de Socioloxía e Ciencia Política e da Administración da nosa universidade ousou propor a concesión deste doutoramento honoris causa e a recén nada Facultade de Ciencias Políticas e Sociais da que son decano asumiu prestamente esta ousadía. Por que falo de ousadía? É que por ventura postulamos un candidato de dubidoso mérito? Obviamente non. A ousadía do Departamento e da Facultade radica precisamente na excelencia do candidato. Un modesto departamento, modesto por razón da novidade destas disciplinas na nosa universidade, que non por falla de aplicación e esforzo dos seus compoñentes, unha facultade apenas creada, atrévense a facer a postulación dunha personalidade excepcional adoito reservada para órganos máis influíntes ou consolidados. A miña tarefa como padriño é doada, en tanto fácil é expoñer os merecementos do postulante, mas é difícil na perspectiva de que a miña laudacio reflexe de xeito comprido as súas cualidades. A seguridade de que todos vostedes comparten un xuicio óptimo sobre os méritos do candidato permiten, afortunadamente, reducir a unha fe persoal a miña probable torpeza. Baséase a nosa postulación na maestría acreditada polo excelentísimo señor Mario Soares na arte política, que constitúe un dos obxectos de estudio do Departamento e da Facultade propoñentes e a notoria repercusión da súa actividade no terreo social e político no veciño país de Portugal, tan caro para nós, e indica o acerto da nosa proposta a súa aceptación pola Comisión de Organización Docente do Claustro e a Xunta de Goberno da nosa universidade. Incorporamos hoxe ao noso claustro a Mario Soares como doutor en Ciencia Política, un político portugués, vello loitador pola liberdade e pola democracia, estadista de prestixio universal. Unha comprida glosa desta proposición requeriría de moito máis tempo do que razonablemente debo eu consumir. Permítanme comezar cunha breve fusión persoal, mesmo a risco de trivializar tan solemne acto. A comenzos de 1974 non gozábamos nin en Portugal nin en España de liberdade nin de democracia. Na súa conquista adiantouse Portugal. Pois ben, non máis de 2 ou 3 días após o 25 de abril, en compañía de outro profesor da Facultade de Económicas na que entón eu traballaba, achegámonos ao Porto. Pasamos pola Raya Seca. Lémbrome que na cidade de Ourense, cando requerimos información sobre como chegar á fronteira, desaconsellábanos a viaxe, pois Portugal vivía a revolución. Pero era a revolución xustamente o que nos cobizábamos ollar. Nun gran mitin no Porto, que é o que os oradores ofrecían e a xente demandaba? Xusticia e liberdade. Un mesmo breve excurso pola biografía do señor Mario Soares permitirá constatar como o seu traballo anterior contribuiu a posibilitar a formulación desta demanda, como o seu traballo posterior contribuiu a satisfacela. Mario Soares, de nome completo Mario Alberto Nobre López Soares, naceu en Lisboa o 7 de decembro de 1924, fillo do señor João López Soares, profesor e pedagogo e político na Primeira República Portuguesa, e da señora Elisa Nobre Soares. Licenciouse en Ciencias Histórico-Filosóficas na Facultade de Letras da Universidade de Lisboa en 1951 e en Dereito na Facultade de Dereito da mesma universidade en 1957. Boa equipaxe intelectual para o exercicio da arte política. O saber dos clásicos do pensamento e da filosofía moral e política, o coñecemento das rigorosas leccións da historia,
a inspiración nos ideais da xusticia e da sumisión da vida social ao dereito. A política espida desta inspiración, certamente constrictiva, pero tamén animadora e impulsora coa súa noble teleoloxía, pode degenerar de noble arte en ruín práctica opresora. De xeito que a casual circunstancia de que este modesto padriño sexa doutor en Dereito pode enfatizar simbólicamente a excelencia moral e xurídica da práctica política do señor Soares. A súa biografía é sumamente expresiva de como a súa loita contra a opresión e pola democracia incorporou constantemente o esforzo pola vixencia da xusticia e da igualdade nos planos económico, social e cultural. Desde os tempos de estudiante universitario, o señor Mario Soares foi un activo resistente á ditadura. Iniciou entón un longo e persistente combate que o levou a estar presente activamente na organización da oposición democrática ao salazarismo, pertencendo á comisión da candidatura do general Norton de Matos á presidencia da República en 1949 e á comisión equivalente do general Humberto Delgado en 1958, e foi candidato a deputado pola oposición democrática en 1965 e 1969. Como advogado defensor de presos políticos, participou en numerosos procesos realizados en condicións dramáticas ante os tribunais salazaristas. Representou a familia do general Humberto Delgado na investigación do seu asasinato, tendo contribuído decisivamente no desvelamento das circunstancias do caso e das responsabilidades da tristemente famosa PIDE. Pola súa actividade política contra a ditadura foi preso repetidas veces pola PIDE, tendo pasado case 3 anos en prisión, deportados en xuicio a Santo Tomé en 1968 e obrigado a exiliarse en Francia en 1970. Mario Soares foi membro da resistencia republicana e socialista na década dos 50 e fundador da Acción Socialista Portuguesa en 1954. Casi 20 anos despois, en 1973, nun congreso realizado en Alemanha, este grupo transformouse no Partido Socialista, para o que foi eleito secretario xeral, cargo no que sería sucesivamente reeleito e desempeñaría durante case 13 anos. A resistencia contra o goberno despótico é proba de altura moral, pero supón tamén un difícil reto para a capacidade política. Herdamos do 19 algunhas doctrinas que posiblemente máis pola súa deformación posterior que nas súas formulacións orixinais reducían a sociedade e a política a unha comprensión meramente determinista. Hoxe é claro que facían agravio por igual á dignidade humana e á experiencia histórica. A loita contra a tiranía é un caso paradigmático de que a sociedade é un produto de actores competentes e libres, de que a evolución e desenlace dos procesos políticos non está prefigurada por ningunha instancia allea ou alleada á vontade humana. Na loita contra o goberno despótico, que en casos como o do salazarismo en Portugal, pola súa longa duración pode semellar a ánimos apoucados e torpes, case que feito de natureza, revélase a importancia de contar con dirixentes maestros na arte política, capaces de iniciativa, mesmo de ousadía, confiados en sí mesmos e no pobo que os sostén e a quen organizan, confianza que só pode pousar nunha profunda convicción moral e nun rigoroso coñecemento histórico, virtudes ambas as dúas que adornan o señor Mario Soares. Porque, como suliñaron algúns ilustres académicos, a consistencia da realidade política está feita de ideas en constante interacción con outras ideas, de ideas que informan e interactúan con conductas humanas, de ideas que enfrentan e reaccionan ao mundo físico. Estas ideas visten fins e propósitos humanos e articulan un sistema complexo sobre o núcleo de eleccións e decisións alternativas. Decisións de mandar, de obedecer, de formular demandas, de articular políticas, de votar. O réxime democrático non é só, con arreglo famoso tópico, o menos malo dos gobernos, senón o único adecuado á propia consistencia ontolóxica da política como actividade e produto de homes libres.
Por iso, superado o reto do éxito na loita contra o goberno tiránico, ábrese un novo desafío, o do establecemento e consolidación do réxime democrático, reto que chama polas virtudes do estadista. O 25 de abril de 1974, Mario Soares estaba no exilio en Francia, de onde regresou a Portugal, chegando o día 28 a Lisboa. Pasados poucos días foi enviado pola Xunta de Salvación Nacional a diversas capitais europeas para obter o recoñecemento diplomático do novo réxime. Participou nos 3 primeiros gobernos provisorios como ministro de Asuntos Estranxeiros e no 4º como ministro sen carteira. En protesta pola crecente tendencia de perversión totalitaria da revolución, demitiu, abríndose así unha crise gubernamental e un período de confrontamento que remataría o 25 de novembro de 1975 como movimento militar que repuxo o espírito orixinal e democrático da Revolución de Abril. Como secretario xeral do Partido Socialista, participou en todas as campañas electorais, sendo deputado por Lisboa en todas as legislaturas de 1986. Como consecuencia da vitoria deste partido nas primeiras eleccións legislativas, no 1976 foi nomeado primeiro ministro no primeiro goberno constitucional que se prolongou ao ano seguinte e do mesmo xeito no segundo no 1978. Enfatizaba eu hai un pouco os títulos da liberdade e da resolución humanas na conformación da cousa social e política. Pero tan torpe como ignorar eses títulos sería caer no erro posto, entregándonos a ilusión de que a tarefa democratizadora pode ignorar as conscripcións históricas, particularmente no atinxente á necesidade económica. Unha actuación consecuente con esta convicción diferencia o maestro na arte política do demagogo. Como primeiro ministro, Mario Soares houbo de enfrentar e resolver unha situación de case quebra financeira e de parálisis da actividade económica mediante un programa de estabilización e rigor negociado co Fondo Monetario Internacional que posibilitou un grande empréstimo e a reactivación económica. Tarefa que habería de acometer de novo frente do noveno goberno constitucional nos anos 83 e 85, confrontado cunha dramática situación financeira e unha crise xeralizada que o levaron a pôr en práctica un novo plano de emerxencia e recuperación que restableceu os equilibrios financeiros externos. No período 1976-78 foron aprobadas en Portugal as novas leis que deron forma ao novo Estado de Dereito, Código Civil, Lei de Bases da Reforma Agraria, etc. E comenzaron a funcionar regularmente os mecanismos institucionais previstos na Constitución de 1976. Neste aspecto revélase a insigne e poderosa condición de legislador do señor Soares que é propia dos fundadores dun novo réxime. Derrubado o segundo goberno constitucional pola denuncia por parte do CDS do acordo político en que asentaba e ante a negativa do entón presidente da República, General Ramallo Eanes, a permitir o planteamento da cuestión de confianza ante o Parlamento, Mario Soares pasou a liderar a oposición desde 1978 a 1983. Nun réxime democrático, os líderes opositores ao goberno poden, por veces, exercer un grande influxo nas propias políticas gubernamentais. Non é fácil. A virtualización desta posibilidade compre da concurrencia de factores circunstanciais e, sobre todo, dunha grande talla política e moral do líder opositor. Este é o caso de Mario Soares, de sorte que a súa influencia na definición do cadro legislativo fundamental e fundacional foi case tan grande na oposición como no goberno. A él débese en grande parte a primeira revisión da Constitución na que se empeñou fortemente. Esta revisión eliminou a tutela político-militar que viña dos primeiros tempos da Revolución, consagrando o carácter civil e pluripartidista do réxime conforme o modelo que adoitamos chamar occidental. Creouse entón o Consello de Estado para o que foi eleito polo Parlamento.
Como consecuencia das eleccións legislativas de 1983 que voltaron a dar a vitoria ao PS, foi nomeado de novo primeiro ministro no noveno goberno constitucional con base nunha coalición partidaria PS-PSD. A pesar de ter perdido o Partido Socialista as eleccións de outubro de 1985, ocorridas por causa da disolución da Asamblea, Mario Soares presentouse candidato ás eleccións presidenciais en xaneiro de 1986, tendo sido eleito no mes seguinte. Foi o primeiro civil eleito directamente polo pobo para a presidencia da República Portuguesa. Renunciou entón ao seu cargo de secretario xeral do Partido Socialista. 5 anos despois foi reeleito presidente da República coa maior votación nunca acadada, algo máis do 70% dos votos válidos. Mesmo que hoxe a empresa parece atinxida de graves dificultades, Mario Soares é particularmente representativo e el mesmo nos ilustrou sobre algunha da súa actividade a este respecto no seu discurso de petición de grao. Digo que é particularmente representativo dunha orientación ideolóxica e dun momento histórico nos que moitos acreditamos que aposta fortemente pola unidade europea, iniciando en marzo de 1977 e dando cabo 8 anos despois o proceso de adhesión de Portugal á Comunidade Económica Europea. Pois foi o doutor Mario Soares o que asinou en nome de Portugal este tratado de adhesión o 12 de xullo de 1985. Compre salientar que o señor Soares, portugués ilustre, ocupado naturalmente de modo primario na política do seu país, e como acabamos de decir, europeísta convencido, entregado á causa de integración, foi tamén sempre sensible ao universalismo dos nobles ideais que inspiran a súa actividade e entregouse generosamente a súa viabilización. Da súa biografía despréndese o vigor da súa vocación internacionalista. Como secretario xeral do Partido Socialista, foi vicepresidente da Internacional Socialista durante moitos anos. Como ministro dos Asuntos Estranxeiros e primeiro ministro, ten desenvolvido unha grande actividade internacional participando en numerosas negociacións, encontros, coloquios, congresos e misións, tanto no cadro da Internacional Socialista como fora del. A él se debe en particular a iniciación oficial dos procesos de descolonización de Cabo Verde e de Mozambique. Son recentes as informacións de prensa da súa intervención humanitaria ou das súas xestións humanitarias nalgúns destes países. Esta actividade proxéctase nun recoñecemento internacional de difícil parangón pola súa importancia e extensión. Mario Soares foi laureado co Premio Internacional dos Dereitos do Home, Nova York, abril de 1977, co Premio Joseph Lemaire, Bruselas, decembro de 1975, e co Premio Robert Schuman, Estrasburgo, 1987, é cidadán honorario da cidade de Río de Xaneiro. Como publicista, Mario Soares colaborou intensamente en xornais e revistas portugueses e de fora de Portugal e en diversas obras colectivas. Como mera mostra das súas moitas publicacións, citarei algunhas delas. A xuventude non está como Estado Novo, do 1946, as ideas político-sociais de Teófilo Braga, a xustificación xurídica da restauración e a teoría da orixen popular do poder político, o direito á casa, escritos políticos, de Portugal Bayonet, traducido a varias linguas, entre elas o español, Destruir o sistema, construir unha nova vida, Camiño difícil, do salazarismo ao catanismo, Escritos do exilio, Liberdade para Portugal, en colaboración con Willy Brandt e Bruno Kreisky, Democratización e descolonización, Portugal, que revolución, un libro de entrevistas feito por Dominique Pujan e traducido a varias linguas, entre elas o español, A Europa conosco, Na hora da verdade, En defensa do Estado democrático, Encarar o futuro con esperanza, Existe o eurocomunismo, O futuro será o socialismo democrático, PS fronteira da liberdade, Confiar no PS e apostar en Portugal, Apelo irrecusável, comentario ao relatorio Brandt, Resposta socialista para o mundo en crise, Persistir,
etc. Os seus principais discursos e intervencións públicas como presidente da República están reunidos en 5 libros o rubro xenérico de intervenções editados cada ano entre 1987 e 1991. Mesmo que o fundamental da actividade de Mario Soares, como expuxen, teña sido o seu traballo de advogado e sobre todo a súa práctica política, sería injusto esquecer a súa actividade docente. Fillo de pedagogo, el mesmo foi profesor de ensino secundario e director do Colexio Moderno fundado por seu pai e actualmente dirixido pola súa filla. No ámbito do ensino universitario e nos tempos do seu exilio en Francia foi chargé de cours nas universidades de Vincennes e a Sorbona, tendo sido igualmente profesor asociado da Universidade da Alta Bretaña en Rennes. No plano académico é Charles Fellowship da Universidade de Yale e doutor honoris causas polas universidades de Princeton e Brown nos Estados Unidos, de São Paulo e do estado de Río de Janeiro, da Universidade Libre de Bruselas, da Universidade de Hankook en Corea do Sul, de Rennes e da Sorbona, de Bolonia e de Turín, de Lancaster e de Salamanca e no seu propio país da Universidade do Porto. Tamén é correspondente da Academia Brasileira de Letras. Magnífico e excelentísimo señor reitor, doutoras e doutores do claustro, as razóns que xustifican a concesión do doutoramento honoris causa ao señor Mario Soares son de solidez non cuestionable, aínda que deliberadamente, recelando eu mesmo das miñas capacidades, o sustancial da miña argumentación teñase reducido a un esbozo biográfico. Hoxe, a nosa universidade enriquecese cun novo e ilustre doutor que ven sumarse a longa nómina dos que lle deron gloria ao longo de 500 anos. Incorporando hoxe o noso claustro, honramos o señor Mario Soares, mas tamén recibimos non menor honra. E mesmo eu penso, honramos tamén a memoria de quen nos precederon nunha historia que foi común hai séculos e que sempre estivo e presumiblemente seguirá estando tecida sobre as profundas afinidades do sangue e do espírito comuns. Moitas gracias. Autoritate igitur mihi concessa legibus regni tibi domino Mario Soares confero gradum doctoris honoris causa in ciencia politica e con mito preclaro domino José Vilas Nogueira patrono tuo ucte insignibus doctoralibus decoret. Volate tibi dignitatis ornamenta e quevida instituto maiore portendant intelligit. Pileus hic liberalis tibi sit bellum laureum coronamentum coronavantur post certamen victoris. Ilus animo tecum reputa, niles eliteris et doctrina prestantius, nil sapiencia nobilius, eius rei causa aureum animi, quolim primores in res publica levantur, tibi referendum concedimus.
librum ad facultatis nostra studia pertinentem clausum e reseratum concedimos eunque similesque ex edito scholae loco explicandi interpretandique tibius esse sit. Sedeas in sapientiae cathedra, indi in academia et in regno doceas iudicis optituleris. Quantopero vero gadetta te dignitate, totius academici cetus nomine gratulemur, in noster tibi testetur amplexus. Attendito giuramento. Juras ad implere quae secundum, semper ubicunque fueris, jura, privilegia et honorem uius universitatis eiusque doctorum conservare, favorem et prudentem consilium prestare quotiens fueris requisitus, et eam eiusque doctores ab omni calumnia verbo et opere defendere, sicura et sicura. Sicurum et sicurum et sic volum. Egregie vir, Dr. Mario Soares, te admito et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostelae cum omnibus honoribus, libertatibus, essentioribus et privilegiis tibus gaudium et possum gaudere ali simili doctores in Compostelano studio et ubicunque terrarum in orbe. Et titulus suius admissionis et incorporationis tibi confer. E ego tibi omnibusque doctoribus gratias quam plurimas licenciassime agro.
Excelentísimo señor Presidente do Parlamento de Galicia, excelentísimo señor Mario Soares, Presidente da República Portuguesa, excelentísimos señores reitores, embaixadores, conselleiros, dignísimas autoridades, doutoras e doutores do claustro da Universidade, señoras e señores. Esta universidade honrase hoxe coa acollida no seu claustro de doutores da súa excelencia o Presidente da República, doutor Mario Soares. As miñas primeiras palabras deben e queren ser de benvida cordial, agarimosa e mesmo emocionada para o novo doutor. Teñen ingresado no claustro desta universidade relevantes homes de ciencia atraídos a Santiago pola forza de discípulos con eles formados ou considerados guieiros intelectuais de grupos e xeracións de profesores e pesquisadores. Non obstante, é menos común que unha institución asentada nunha cidade, aínda que universal, carente da condición de capital dun Estado ou sede de institucións políticas internacionais, se vexa favorecida coa aceptación da súa principal distinción honoraria por parte de quen desempeña tan alta magistratura. A acollida, señor Presidente, debe acrecentarse coa nosa manifestación expresa de gratitude pola súa xenerosidade, de recoñecemento da súa traxectoria vital, tanto política como intelectual, e do noso compromiso de non desmerecer este honor que nos concedeu coa aceptación da proposta. Quixemos outorgar unha honra e, felizmente, sentimos, señor Presidente, que somos nós os efectivamente honrados pola súa presencia aquí, nesta universidade centenaria en experiencia, pero tamén en esperanzas, na capital de Galicia, que tamén foi, de cando en vez, norte e lugar de peregrinaxe para navegantes lusitanos, peritos en gobernar ventos e descubrir mundos. Hoxe non ven, señor Presidente, como pelegrín, senón como convidado, traguendo a súa alforxa chea de cartas de navegación da política e dos seus sempre incertos rumbos. E as novas dos mundos pola súa excelencia descubertos xa tiveron o seu relatorio na intervención do seu padriño, doutor Xosé Vilas Nogueira, que humildosamente se prestou ao desempeño do sempre difícil papel de remedar o inigualable cronista Méndez Pinto. Pero este acto de colación do grau de doutor honoris causa ten tamén outros significados nos que compre reparar. Como ten manifestado o presidente Soares noutras ocasións e no propio acto de hoxe, esta decisión da Universidade Compostelana é percibida como un recoñecemento e distinción tamén para Portugal todo, para o seu pobo, as súas institucións civís e políticas, as súas universidades e a súa cultura. Algo semellante acontece tamén da nosa beira, pois non é só a universidade quen se aleda e festexa o novo doutor, senón tamén as institucións políticas autonómicas e locais as que acuden a esta chamada. Este contexto xeral permítenos atopar unha razón máis profunda que explique a propia decisión desta universidade e que lle achegue un significado específico que non é outro que o de contribuir á normalización das relacións entre Galicia e Portugal. Pois non otorgamos este doutoramento honorífico a unha personalidade calquera, por importante que la fose. Trátase, pola contra, do presidente de Portugal, o presidente, por tanto, do noso pobo irmán, dos galegos bracarenses que protagonizaron baixa para novos séculos eso que o historiador medievalista portugués Xosé Matoso ten calificado como a sorprendente división da Galiza. Esta escisión das dúas partes da bella Galicia tardou séculos en se facer fronteira, até que a ínclita xeración dos altos infantes, para dicilo en palabras do poeta, levou Portugal a descobertas impensables que o alonxaron xa non só das súas orixes norteñas, senón do propio continente europeo, mentras Galicia ficaba privada de aventuras excitantes, debruzada no seu propio desenvolvemento interno, que a levou o señorío da luz do solpor, que tamén recolle a nosa arte barroca, ou a heroización dos seus antérgos,
como acontece na obra de Felipe de la Gándara, Armas e Triunfos de Galicia, que lle acabamos de entregar. Pasaron séculos de mutuos desprecios, de destemidas ignorancias, até que a indecisión amorosa que, en palabras de Castelao, tiña Galicia entre Castela e Portugal, atopou camiño certo tamén cara a Portugal. Foi o romantismo iberista, pero nomeadamente a intelectualidade galeguista de principios do século, a que recuperou Portugal como un mito fundador, como un referente positivo para Galicia. Foron os grupos das revistas Nós, o Águia, Seara Nova, os pesquisadores do Seminario de Estudos Galegos, os que sentaron as bases dunha relación científica e intelectual estable entre grupos galegos e portugueses, os que, en suma, demostraron que por debaixo das artificiais fronteiras había unha continuidade cultural. E é dos esforzos destes devanceiros xenerosos que a súa excelencia tamén citou, como Teixeira de Pascuais, Leonardo Coimbra, Rodríguez Lapa, Risco, Bouza Brei, Cuevillas e moitos outros, dos que hoxe nos lucramos para poder enxergar unha auténtica relación entre Galicia e Portugal, libre de prexuicios e feridas mal cicatrizadas. Porque Portugal tivo e segue a ter un valor moi subido para nós, porque, mentras Portugal viva, vivirá Galicia, como afirmaba Antón Vilar Ponte, no nome dun ideal pangaleguista, e polo que podemos afrontar con máis seguranza o noso futuro, que algo ha de ter compartido. Xa me aparto das referencias históricas porque non é este o acto apropiado para facer revisionismo historiográfico ou lamentacións ucrónicas, pero sí para proclamar que, ainda tendo sido moitos os desencontros e desamores que se teñen producido entre galegos e portugueses, os tempos que corren aconsellan o esquecemento destas vellas retesías e favorecen iniciativas e empresas en común. Algúnas delas precisan tan só dun novo pulo, como é o noso propio caso do Instituto de Estudos Portugueses, fundado nesta universidade hai máis de 60 anos e que, co alto patrocinio da súa excelencia, esperamos que poida coller novo alento e serva de axente dinamizador da cultura e da ciencia portuguesas en Galicia e na España toda. Outras iniciativas son máis recentes, pero non menos prometedoras, como son os acordos suscritos entre as universidades galegas e da rexión norte de Portugal, o que compre engadir a tradicional, aínda que non formalizada aínda, relación entre esta universidade e a de Coimbra. Fica moito camiño por andar, pero os primeiros pasos están xa dados no ámbito universitario que nos é propio, e sabemos que noutros ámbitos non menos decisivos, como económico, comercial, comunicacional e político, o rumbo escollido leva tamén esta orientación do achegamento e da iniciativa feita de común parcería. E, sobre todo, sabemos que no maxín do home común galego e portugués as fronteiras políticas están a ser esvaídas porque pode máis a forza profunda da súa proximidade cultural e lingüística do que a artificialidade da diferencia construída. Este debe ser o noso futuro, o noso propio sebastianismo político para o terceiro milenio. E remato xa, señor presidente, señoras e señores, renovando a gratitude e a ledicia da Universidade de Santiago de Compostela por ter entre nós xa non só o primeiro mandatario dun país irmán, senón tamén o experimentado político, o loitador pola liberdade e a democracia, o intelectual profundo e perspicaz e, en suma, o humanista e tamén o amigo de Galicia. Moitas son as moradas onde a súa excelencia poderá repousar. Espero que esta que hoxe lle ofrecemos atope un pequeno cobillo no seu grande corazón e cando a saudade norteña ou a parte da Lisboa menina e moza se achega a Compostela, onde as rúas saben de trovas e cantigas, as xentes recibir os amigos e as fachadas de igrexas e pazos reter por instantes os raios dourados do sol pórte. E no trasluz, os libros. Isto é a universidade, a súa morada á vontade. Moitas gracias.
Levántase a sesión.